Conta atrás para Vuelta aos escenarios de Javi Maneiro. O cantante presenta este domingo na Sala Capitol o seu último traballo Un Bonito Despertar. Vánse descontando os días e tan só faltan dous para que Javi Maneiro volva a pisar un escenario tras o accidente cerebrovascular que sufriu o pasado ano. Tras estar afastado dos escenarios, dende aquela, Este domingo na Sala Capitol vivirá de novo a emoción de cantar ante o seu público as novas cancións do seu último disco Un Bonito Despertar. É un poquinho nervioso porque se achegas a ese concerto con moitísimas ganas e con a banda que estamos ora ultimando xa os ensayos para deixar todo perfecto e bueno, con, con ganas de mostrar este novo disco en directo que realmente a, a as bandas donde se ven son os directos maneiro volver a vivir todas as sensacións que lle percorren o corpo xusto antes de subirse ao escenario, pero fará ben acompañado polos músicos cos que traballou neste bonito despertar. Rubén Cores, que é de aguiño e é o guitarra, e o director musical e máis aparte o arreglista deste de, disco. O técnico de son tamén é daqui de Ribeira, que é Fran Gude, e tamén foi o que fixo a producción e os arranxos adicionais de, do disco. Está o baixo Pachi Cruz, está as teclas Iria Iglesias e está outra guitarra, Fernando Calvo, que é o guitarrista dos Suaves. E, bueno, que a banda está con moitas ganas e, e eu creo que vai a ser un, un show bonito de, de escoitar. Xa que tamén fará un pequeno percorrido pola súa trayectoria profesional na música. Hai unha lección de temas tamén de algún de Jabón Blu, da miña carreira anterior, eh, un tema de Ledeiros, e, bueno, que vai ser unha hora e media de, de un recorrido por, por a miña carreira musical. E adianta que nesta volta aos escenarios non haberá grandes sorpresas no show. Non, non, porque... O primeiro concerto, é eh, igual que no disco, non hai ninguna colaboración especial, sabes, eh, a na que si sí canta a, a, a Dara e e non non que non quería facer así nada especial, sabes? Eh, xa hai moito nerviosismo e hai días de ensayo xustos como para traer colaboracións. Eu creo que eso o faremos a posteriori. Eu creo que a posteriori si. Sí. E todo parece indicar que na sala Capitol verase o Javi Maneiro máis persoal e sentimental. Eu creo que eu sempre levo intentando sacar o, o personaxe, non? A personaxe que todo mundo ve de min a un lado, non? E que se vexa esa persona e a, e a miña forma de, de ver as cousas, de, de intentar non? eso, mostrar sentimentos e, e mostrar a miña, non sei, a miña alegría, a miña pena, a miña, a miña tristeza, todo o que, o que hai nas, nas miñas letras, non? xa non teño daza oito anos para escribir Quero xosar pero, pero si sí tengo esas ganas, pero xa non me sinto guai, sabes, eh, escribir desa de maneira, a miña forma de, de ver o, o que me rodea, e eh, me gusta escribirlo con, outra, con outro tipo de textos. Este domingo maneiro estará tamén arropado pola súa familia e amigos, pero tamén por persoas que axudaron no momento máis complicado da súa vida. Foi tan, que sei, tan inmenso que pasou, sabes, de xente que se que me axudou moito. Eu penso na xente que me salvou a vida, sabes? E aí están os están os médicos do Hospital do Barbanza e están as enfermeiras do Hospital de Barbanza e, e están a xente do, de, do clínico, tío, de, da UCI, a xente que me, que me coidou e estuvo todo o tempo comigo. Es así, xente me acorda moito, porque hai unha frase que Eu teño un poema feito para eles que vin anxos, hai anxos coidando de mi no inferno, sabes? E, e a eles lle quero eh, dedicar ese concerto e logo a toda a xente que mostrou o seu cariño con mensaxes, con, con cancións e, e a miña familia de heredeiros que estuveron ali os meus músicos, a familia persoal que tamén estuveron ali polo que será un concerto moi sentimental por estas e outras moitas razóns e emocións que acompañan a Maneiro dende o pasado ano. O domingo a xoito da tarde na Sala Capitol presenta o seu último traballo Un Bonito Despertar. Cando me chexe o final Meu corazón de carballo Mirando o sol por dende a pedra da ra arderá